Hai 30 anos. O muiño da laxiña anda toda a noite en bao. Encántame esa canción, mamá. Domingo, serás un gran músico algún día. A música ten un poder que non podes imaginar. Aprenderei a cantar e a tocar como a ti, mamá. 10 anos despois. Que faz aí? Perdendo tempo outra vez coa música. Non ves que iso non che vai salvar das dentes dun atrano? Estes monstros non che andan con parvadas. Colle a espada antes de que cheguemos instrumentos. Papá, deixa, o aínda é novo. Ademais, escoítanse rumores de que a música podería afectar os atranos. Caitadas, Domingo, a vida non é música. A vida é traballar e sobrevivir. Anda, sal de aí e vai fora por leña. Non ves que vas morrer de frío. Se mamá estivese aquí. Pois xa non está, Domingo, e vai sendo hora de que te acostumes. Que pasou, Domingo? Hai un atrano enorme aí fora. Ves, Virgilio, o que che digo? Calquera día pápano e ela subiando cancionciñas. Que malo ese pai, non? Pobre Domingo, existiría de verdade. Pois isto é claramente un diario. E ese Domingo debe ser el, o home misterioso. Así que ademais dun cancioneiro tamén é un diario. Este Domingo é un fenómeno. Escoitade, creo que ven alguén. Non podedes estar aquí. Veña, ide para a escola que tedes clase con Stravinsky. Moitas gracias polo vosso traballo, pero isto agora é cousa nosa, dos adultos. Por certo, non vos dei as grazas polos instrumentos recuperados da cabana dese home. Aquí tedes os cromos dos instrumentos conseguidos. Parabéns. Engades un novo instrumento ao teu álbum. Ese é o carrillón, de metal. Tócase batendo cunha baqueta nas súas placas metálicas. Cada unha é unha nota musical. Estas son as campás, de metal. Tócanse sacudíndoas. Se cadra ese home tamén ten a culpa do que lle pasa á árbore. Por sorte, este libro que recuperastes ten un gran poder e de seguro nos poderá axudar. Só que lle faltan moitas páxinas, co cal teríamos que traballar en recuperalas. Ide para a escola que vos está a esperar Stravinsky. Ide para a escola que vos está a esperar Stravinsky. Bo día, son o novo campaneiro. A verdade é que non teño moita idea de como funciona. Dixéronme que hoxe tiña que tocar dúas campás. Primeiro a que soa pouco tempo e logo a que o seu son dura máis. Cando tocamos as campás, tolón, tolón, damos 2 golpes. Tolón, tolón. Ves que non dura máis? O tron. A ver se me sabes axudar. A ver, un son longo sería... pan. E un curto sería pan. Pero para diferencialos mellor, no longo imos dicir mel. E no curto, pan. Ves as barriñas? Unha é máis longa e outra máis curta. Escoita estes 2 sons. O primeiro é curto, pan. O segundo é longo, mel. Vale, pois agora axúdame ti a dicir se o son destas campás é longo ou é curto. Preme primeiro na campá para a escoitada e logo na barriña de abaixo que creas.
Moi ben. Moitas grazas. Aquí tes a túa recompensa. É que cando era neno nunca atendía na clase e agora non sei nada. Non fagades como a min. Non andaredes buscando cartos outra vez, non. Non coñecín rapaces que máis lles guste diñeiro que a vos. Cando teñades a miña idade, daredes vos conta que hai cousas moito máis valiosas. O tempo, por exemplo. Iso sí que vale ouro. A ver, teño aquí esta caixa rítmica. Son cofres que inventamos en Oseira e que para abrilos hai que lles meter un contrasinal, segundo o ritmo que soa ao pulsar na panca. Pero xa non me lembro como abrir este. Queredes probar? Se a dades aberto, podedes quedar co que haxa dentro. Se atopas máis caixas destas por aí, xa sabes como abrilas. Pero lembra, os cartos non che son todo. Vaite, Xela, xa me contou outra vez que o que andades a facer por aí. Xa es maiorciña e non te vou castigar, pero como volvas a ter algo parecido, vou falar con papá e volveste para a granxa, Que iso de andar pola noite por aí? Que vos pode pasar calquera cousa? Por certo, dixéronme que hoxe había foliada na taberna. A ver se podo ir. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Boa, rapazada. Mira que vos dixen que tivese descoidado e ides a casa dun descoñecido pola noite. Porque non son vos o pai, que senón... Mais ben sería son noso avó, pola idade, digo. Ti bota máis leña no lume. Anda, ido ao piso de arriba, que está Travinsky agarrándovos para unha clase de instrumentos. Bo día, con vos tiña gana de falar eu. Aldán, en primeiro lugar, es pas castigalo. A quen se lle ocorre andar por aí pola noite entrando na casa doutros. Xela, a ti tamén che vale, que és a maior. Xa, pero... Pero nada, agora calade e escoitade, e logo xa falaremos do que facedes por aí. Pechade os ollos e abride ben as orellas. Dicídeme que se escoita aí fora. O vento trae sons, o vento soa, pero nós podemos controlar o vento, podemos facer que soe, podemos facer que haxa vento movendo o aire, por exemplo, cun abanico, si ou non. Probade cun libro, movedeo e dade vos aire na cara, entón o vento podémolo controlar, pero podemos facer que soe. Se cadra, por iso se inventaron os instrumentos de vento. Ben, pois así imos falar deles. Alguén pode dicirme un instrumento de vento que sempre levamos en riba? A frauta. Ben, se a levas non che digo que non, pero un que sempre levamos en riba son os nosos beifos, e a nosa gorxa, os nosos pulmóns. Nós podemos soprar, si ou non. A ver como soprades. Moi ben, pero iso segue a non soar moito a música, ou non? E se pechamos un pouco os beizos, non damos notas. Claro, cando asubiamos, estamos a utilizar o noso corpo como instrumento de vento. Deixamos sair o aire por un furadiño pequeno para que algo vibre, neste caso os nosos beizos. Claro, que para iso hai que practicar, como para tocar calquer outro instrumento. Pero ben, centrémonos nos instrumentos que creamos con madeira e con metal para facer melodías máxicas. Como ben dicía Ulla, a frauta. A frauta é un dos instrumentos máis coñecidos,
pero temos moitos máis. A gaita, a trompeta, o clarinete. Como facemos para que soen? En todos estes o que temos que facer para que soen é soprar, ademais de colocar os dedos dunha forma ou outra para dar diferentes notas. Alguén coñece algún de vento que non teñamos que soprar, pero que sí teñamos que lle meter aire? O acordeón. O aire méteselle cando abrimos e pechamos o fol. O que? O fol é como unha bolsa. Cando colles unha bolsa e a pechas rápido, podes ver que se queda o aire nela. E se a pechas ben e logo apertas, o aire sae con forza, verdade? Pois o fol é como unha bolsa que ten o acordeón, que abrimos e pechamos para que pase o aire por dentro e vibre ao sair. Moi ben, Eirín. Imos entón ver estes que teño na mesa. Vide comigo. Este que vedes aquí é unha frauta doce. É de madeira e tócase soprando. Escoitade. Esta tamén é moi coñecida. Quen sabe o seu nome? Claro, a trompeta. A trompeta é dos de sopro, pero a diferencia da frauta ou da gaita, que son de madeira, a trompeta é de metal. Os de metal son moito máis potentes que os de madeira. Como vedes, os instrumentos de metal soan máis potentes, máis fortes, e os de vento máis suaves e máis doces. Ben, esta como se chama? Claro, é a gaita. A gaita é de madeira, aínda que soa ben potente. Tamén se toca soprando, pero o aire vai hinchando o fol, a bolsa esta, e así non temos que estar soprando todo o rato. Por iso vedes que os gaiteiros e as gaiteiras ás veces están tocando sen soprar, aínda que de cada pouco teñen que hinchar o fol. Vale, isto de aquí é o que dicíamos antes, o acordeón, e non hai que soprar para nada, só hai que abrir e pechar o fol. Non o metemos nin como de madeira nin como metal, simplemente dicimos que é un instrumento de vento mecánico. E por último, este de aquí é un trombón, é como o irmán maior da trompeta. Así que será de madeira ou de metal. Claro, de metal. É de sopro. Soa moi forte e grave. E hai que facer moita forza cando lle metemos aire para que se escoite. Os instrumentos de vento, en comparación coa maioría dos de percusión que coñecedes, permítennos facer melodías, ademais de ritmos. Recordade, nos ritmos, digamos que só soan os golpes. E as melodías é cando, ademais de ritmos, son notas musicais. Para facer melodías nos instrumentos de vento, hai que tapar uns furados, ou pulsar unhas teclas, segundo cal sexa o instrumento. Moi ben, pois agora vou facer unha proba. Vou tocar estes instrumentos e vos, cos ollos pechados, teresme que dicir cal toquei. Escoitade. Cal toquei? Ven a collelo, Xela. Moi ben. Escoitade. Cal toquei? Moi ben. Escoitade.
Cal toquei? Moi ben. Escoitade. Cal toquei? Moi ben. Escoitade. Cal toquei? Moi ben. Pois nada, con isto xa rematamos. Por certo, que tal ires co álbum de percusión? Cando teñades completo, vide polo taller que vos quero facer un trato. E agora liscade daqui, e a portarse ben. Nada de andar a argallar por aí. Eu tamén marcho. E ti ves comigo, Aldán, que xa nos coñecemos. Pero abo... Veña, pira, diante miña. Vale, moi interesante, pero agora que facemos? Non vos apetece seguir lendo a historia de Domingo? Que historia? Pois no Cancioneiro tamén escribiu un diario e conta a súa vida. Oh, que interesante. O cancioneiro está no templo, non? Sí, pero Mod dixo que non podíamos pasar, que era cousa dos maiores. Mira, se non fose por nós non o terían, así que temos dereito a botarlle un ollo, non é? Sí, se están vixiando, podemos intentar pasar sen que nos vexan. Veña, imos ao templo. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.